Empezamos entonces, ¿no? Bueno, empezamos co pleno ordinario do día 24 de octubre de 2018. Bueno, pues, aprobación se procede, primero, aprobación se procede de acta sesión anterior del 26 de nove de 2018. Alguna cuestión para acta? Vamos a votarla. Votos a favor. Se aprueba por unanimidade. Segundo punto, aprobación se procede das bases reguladoras da adxudicación da operación de préstamo ao longo prazo para financiar o investimento da e redes de saneamento en Medra. Informe da Comisión de Economía Especial de Contas día 22 de outubro de 2018 sobre a base reguladora de adxudicación da operación de préstamo a longo plazo para financiar o investimento da e redes de saneamento en Medra. Visto que o dato 8 de outubro ditouse por Provincia de Alcaldía para o inicio dos trámites oportunos para completar unha operación de préstamo a longo plazo por importe de 20.000 euros e cun prazo de 10 anos para financiamento e investimento da saneamento en Medra. Vistos informes da Secretaría Interventora de Comunicación dos Principios de Economía Financiera e sobre os aspectos referidos á competencia e os recursos cos que conta a Corporación Local, examinar a documentación acompaña de conformidade co establecido no artigo 52 do Código Civil da Lei de Haciendas Locais, propóse primeiro aprobar as bases para a regulación da operación de crédito a longo plazo por importe de 500.000 euros e dispor a apertura do procedimento de licitación. Segundo, remitir as condicións de concentración de devolvida a operación de crédito a longo plazo baixo o principio de prudencia financiera ás entidades financieras colaboradoras para que presenten os seus informes, axustándose ás determinacións fixadas polo informe de intervención de data de outubro de 2018, terceiro delegado da Xunta de Goberno da adxudicación da operación de crédito. A Comisión de Economía Especial de Contas, con a abstención de PSG PSOE e do concelleiro non escrito Roberto Castro, informa favorablemente aceptar a proposta. Bueno, isto non ven sendo máis que a formulación técnica de algo xa discutido e falado nos orzamentos, de que a determinada obra que queríamos executar en base a un préstamo que está de a depurador de Vedra e esa primeira fase de conexión co colexio, que é unha obra que por eso préstamo de 500.000 euros, en torno aos 500.000 euros, para poder adxudicar a obra, para poder pagar bases de adxudicación da obra, pero temos que licitar o préstamo. Por eso veñen ahora as bases do préstamo. No mes de novembro a idea de traer as bases para licitar o que é a propia obra. O resto é unha cuestión máis técnica por parte de Tesorería de Intervención que nós non temos moito máis que añadir. Bueno, acabo de ver bueno, a verdade que xo vi na comisión de da comisión e o feito de que se delegue na Xunta de Goberno está así establecido, eso non teria que ir a mesa de contratación. Vamos a ver. O contrato, este tipo de contratos non son contratos sometidos á lei de contratos das administracións públicas, son contratos privados. Con independencia disso, sigue o seu procedimento como se fose, para sumar bases, como se fose un contrato sometidos á lei de contratos. A cuestión de delegar na Xunta de Goberno é unha cousa de orden práctico, porque realmente o importante son as bases. Unha vez que as bases as aproba o pleno, pois unha vez que se presenten as propostas consiguientes e a valoración que fará unha persona técnica da mellor oferta, simplemente adxudicar. Non creo que ningún órgano vaya a ir contra da mellor oferta de que se valore. Entonces, pode adxudicar a Xunta de Goberno ou o pleno. O que pasa que si, efectivamente, eso non quita que, ademais, por ser a cuestión, en principio, ir ao pleno, incluso antes de adxudicar a Xunta de Goberno, ou a Xunta de Goberno, a propia Alcaldía, isto debe pasar por unha comisión informativa, a comisión informativa correspondente, onde se dará conta.
faise porque é unha cuestión práctica, é dicir, senón habría que esperar ao seguinte pleno para considerar un mal para adjudicar digamos, o préstamo, que é unha cuestión, digamos, que non ten moito xogo. Bueno, pois pasa pola Comisión Informática. Mire, nos vamos a votar a favor da solicitud deste préstamo, nestas condicións, pero, bueno, sí que lle vamos a recordar que cansaronse ustedes na última legislatura do goberno socialista, cando escolleron ustedes a alcaldía, a gran débeda que tiña este concello, que ascendía a 770.000 euros. Hoxe en día podemos decir que eso é o que vai a sumar xa o que se debe tanto á Diputación, sumando este préstamo, máis ou menos o que se ven alcanzando. Por lo tanto, se van a ter que ustedes comer as súas palabras, porque evidentemente sen débeda non hai obras, non hai servicios, e nos alegramos de que era unha conta, porque, bueno, xa lle dixamos no seu momento que esta parroquia Vedra non pode esperar máis tempo por un saneamento en condicións. Aí está o colexio, e está máis que necesario, que tardaron ustedes moito, pero, bueno, máis vale tarde que nunca. Nada máis. Hai aquí unha incongruencia que non sei como a queren solucionar. Vostedes solicitan un préstamo para pagar a depuradora de Bazar, a modificación do PEXON non está aprobada pola Consellería, ergo, a depuradora de Bazar ten que construíla os empresarios, de acordo ao informe que mandou o propio secretario, posto que para poder construir o Concello de depuradora de Bazar, previamente, efectivamente, pode solicitar ao Concello, ten que ter a aprobación da modificación do PEXON. Mentres tanto, vostedes non poden construir algo que non lles pertence. O PEXON é un obxecto legal, como calquera outro obxecto legal. E aí di que ten que construirlo de acordo ao informe que enviou o secretario o polígono industrial. Non sei como vostedes solicitan cartos para unha obra que non poden acometer. Ou hai unha información que non temos, ou vostedes esa obra non a poden acometer. Baixo fraude. Como pensan solucionar? Entendo que a intervención que faz non é a correcta, de verdade. Creo que non é así como te dis. Teremos tempo de debatilo, pero xa chego que entendo que non é a interpretación correcta que ti faz en relación a este tema. E aproveito para contestar tamén esa vea. Cando nos, na anterior legislatura do PSOE, falábamos de 700.000 euros eran a deuda bancaria, os préstamos bancarios. Non estamos falando de toda a deuda, porque había máis deuda, que había o déficit, había a devolución que había do Estado, etc. Estamos falando da deuda só bancaria, que en calquer caso, ainda que damos o préstamo, que probablemente sea inferior a 500.000, porque sabemos que a adjudicación da obra, ao final, pois, sempre hai baixas, e entón xa unha cifra inferior, entón sempre estaremos nos préstamos bancarios en unha cifra inferior a que nos tuvemos cando comenzamos a obra. Perdón, esta é unha pregunta ao señor secretario, porque, bueno, os meus, o sea, o meu interés pola economía é baixo, e non teño moitos tampouco. Non son moi ducho nesa economía. Gostaríame saber, se pode responderme, que é a deuda viva? Que se considera como deuda viva dun concello? Bueno, a deuda viva é a que realmente, nese momento, é a deuda, digamos, a deuda real do concello nese momento. Todos os cartos que son préstamos bancarios, débeda... Sí, non recordo agora se hai algún concepto máis, pero efectivamente, todo aquilo que é deuda, que está, digamos, activa. Todos os cartos que se deben. Sí.
Vale, pues simplemente voy a dar los números, Carlos. Mira, estos son números del Ministerio de Hacienda, non sei se está mentindo ou non, eu entendo que todos estes números sacarán dos orzamentos, de liquidación dos orzamentos e todo eso. En o 2011, a deuda viva do Concello era de 768.000 euros. A deuda viva. Esos son todos, según os secretarios, son todos os cargos que se deben. Sea préstamos bancarios, sea o que sea. No 2017, gracias á labor tan espléndida de xestión do Concello de Vedra, a deuda ascende a 248.000 euros. Que, sumando estes 500.000 euros que se van a pedir, vai ascender no 2018, se non me equivoco, a 748.000 euros. O sea, estamos falando de só 20.000 euros menos que cando vostedes colleron o Concello. Así que non nos conten milongas. Vale. Ou está mentindo o Ministerio de Hacienda ou están mentindo vostedes. Así que aclaren eso e deixen de mentir aos vecinos. Sobre a Castilla. Ou estamos mezclando cifras, pero non tengo ningún problema, vai haber unha comisión informativa económica, non tengo ningún problema en levar as cifras todas aí. De acordo? Non, a ver, eu non estou mezclando cifras, eu estou dando uns datos que dá o Ministerio de Hacienda. Se o Ministerio de Hacienda está equivocado, deberían vostedes... Está claro que o Ministerio de Hacienda está falando de deuda bancaria. Non, deuda viva. Bueno, pois esa deuda viva coincide con préstamos bancarios. Vale. Entonces, no 2017 debe ser aos bancos 248.000 euros. No 2017. Tengo que ver, a final de 2017 seguro que non. Pois é que eso... Esto está sacado el 31 de diciembre de 2017. Non sei, hai que verlo, porque eso pode ser tamén a póliza de crédito. Por exemplo, que a mellor amortiza 2 meses despois, ou 3 meses despois. Pero non vamos a entrar en discusión. Non, estamos falando que son xa a ter dentro dos meses. Sobre o tema, recordo que son vostedes os que aforraron medio millón de euros a votar na primeira nadada. En 2012 xa teñen aforrado medio millón de euros no Concello. Hai por aí no correo de Galicia e nas declaracións. Aparte disso, repito, non sei se, eu creo que está aquí o secretario, a ver, o informe, digo ben claro, o informe que soliciten e que enviou o secretario, que está asinado polo secretario, recolle que efectivamente a depuradora de Bazar entra dentro do complexo que depuraría a depuradora previa que se exonera aos empresarios, que efectivamente correspondería aos empresarios pagada e que o Concello ten dereito a acollerse, ten dereito a realizar esas obras por, como recordo que decir ao secretario, por ben do veciño, ao final. É dicir, que iso está reconhecido pola máxima autoridade material do Concello. De acordo? Para empezar. Ergo, mentres que a Consellería non dea o visto bo a segregación do peixón, a modificación sobre o peixón, a segregación sobre o polígono industrial, vostedes non poden acometer esa obra. Solicitar un crédito, traerlo a pleno, dicindo que para eso é un delito. Non poden. Non sei se lo entenden correctamente. Soliciten que o secretario informe que me envían. Vamos a cerrar a discusión. Volvo a repetir, creo que pasa unha interpretación errónea. En cualquier caso, hai xuristas que determinarán. Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois apróbase con 11 votos a favor de PP e PSOE e 2 abstencións. Unha do concelleiro non adscrito e outra do Benega. Pasamos ao terceiro punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Por parte de BEA, a primeira que é unha opinión en relación ao tema da fibra óptica, etc. Teño que volver a terminar con Xunta e con Telefónica para aclarar ben non só esas discrepancias que temos de quen elixe os lugares ou non, pero sobre todo para que teña a información completa de
plazos, de que outros lugares, etcétera, van a desplegar a fibra óptica. Isto en conteña de reunións, pois informarei aquí xa no pleno, por tanto, manteño esa pregunta para a siguiente. En relación á segunda que me falas do país, como teremos unha reunión nos próximos días, casi tamén, pois, xa falamos nesa xuntanza. A terceira, que é respecto aos niños de Velutinas, paso a Enrique. Simplemente que se retirou o niño que tuve. Bueno, a cuarta, que preguntabas polo aparcado de Xosé de Ponteulla, se temos un momento un sitio aproveitando o saneamento e abastecemento para que as autocaravanas poden usalo, pois dar mostrar tema e se pensaba avanzar. Realmente non hai máis novidades agora mesmo aí en relación ao que está feito. Na seguinte preguntabas quen é o nome do abogado de quen leva a defensa da Comisión de Oferta Esencial nese tema que teñen en relación á demanda da población nas festas fai uns anos. Xa che contestei, o abogado do Concello, o abogado do Concello, do IVAS, e o abogado da Comisión de Festas en Miguel Noche. A sexta, rogo que autorice o crítico dos locais hostaleiros do Concello, porque hai locais, bueno, isto vai pasar sempre, os críticos fanse no momento dado, logo, mentre dure na evolución, hai o Concello, hai estrategias que cerran, outros que abren, etc. Está claro que ahora, cando se realiza unha audición, pues actualizarase, como se vai sempre, numerosos eses críticos. Por parte de Ramón, a primeira é unha opinión que non comparto, a segunda tamén é unha opinión sobre Velutinas. E se ia dar, A terceira, sobre o tema que pidiramos o informe a Seprona, estamos pendientes de que nos admitan, se nos admiten. A cuarta, pregunta por vestido pechado centro de Federal no mes de agosto. Salvo error ou omisión por a miña parte, pero teño entendido que no mes de agosto o centro de Federal desde fai moito tempo se perceba, porque é máis coincidindo que a votación da persona responsable non sabe ser, digo, salvo error, creo que xa empezar no mes de agosto, non? Que depois xa non foi estou na quinta. Preguntaron aquí que sucedeu pola festa de Robles en un propietario dunha finca na recibir o frente de actuacións. Home, a verdade é que non me acordei de falar con o presidente da Comisión de Festas Saínte. Tampouco entendo que esta xa unha pregunta que teña que contestar o alcalde do Concello, porque entendo que é unha cuestión máis vinculada á Comisión de Festas. E encima está coincide que calquera esa persona que leva o tema de Comisión de Festas aquí, neste día non está de vacacións, pero tampouco che podo dar explicación, pero bueno, entendo que é unha pregunta máis directa. Non, a pregunta se do Concello como o primeiro. Non, Vamos, que eu non teño constancia deso, por eso non te digo que... A sexta, sobre a moción presentada, se xa está en marcha o Registro Municipal de Peregrina, pois non, todavía non está creado o Registro Municipal de Familia de Acollida. En relación á sétima, pregunta se abonou a Asociación de Veciños de Veda e Servicio da Luz, sí, xa está abonada. A octava xa está contestada. A novena de Velutinas, para Enrique, entonces. A novena, se se notou o descenso de números de Velutina, pois efectivamente notouse. Isto demostra que a campaña, ou ao meu parecer, a campaña funcionou e nunha campaña de trampeo na que se colleron máis de 15.000 reinas de Velutina, que é unha cifra increíble pero certa, e bueno, eu creo que iso favoreceu que houbera menos niños. E os datos concretos son, a día de hoxe, 207 niños retirados, co cual, o ano pasado, a estas alturas, estábamos en 300 e bastantes. Eu creo que imos andar, bueno, un pouquinho máis por encima por el de la mitad, e eu creo que iso é importante.
A 10ª era en relación ao peche dos accesos dos teos de argadas no Tensor Panel, eso está fechado. A 10ª en relación a que hai sinais de tráfico e indicacións das parroquias que están estanquizados, o que botan a olhada, pois a verdade que xa tiñamos, xa andaba arrumando nas nosos cabezas, pois deixar unha partida orzamentaria no ano 2019 precisamente porque efectivamente hai que, non só sinais de parroquias, hai stocks, etc. Pois hai que fazer unha renovación dunha parte da sinalética do Concello. E a violación, a verdade, que non me acordei de mirados. O arranxo da cruz foi un programa da Casa do Cura en Pedra. Como? Non, xa, pero a verdade que non. Roberto. Respecto ao tema da cardiología, o procedimento de reposición sigue aberto. Na fase que eu mantei outro día, me consta que o Departamento de Urbanismo está chamando para que nos remitan ese informe e poder continuar con ese procedimento de reposición da legalidade. En todo caso, xa de adiante, me quedo ca pregunta a apuntar para seguir contestando en relación a este tema. A segunda que falabas de acamparte, paso Enrique a... Vamos a ver, o Concello como acampante colabora como con calquera asociación, neste caso colaborou con un obradoiro de grafiti, cedendo as instalacións da piscina un día a semana e coa cesión das piraguas, solo o seu uso porque o monitorado puxeron eles e, como digo, en colaboración con outras moitas asociacións deste Concello. Ti pidesme o custe total do campamento é desagregado, pero claro, creo que esa pregunta non debería ser ao Concello porque non o organiza o Concello. Este campamento organiza o AMPA do CIE, Ortigueira, igual habrá que preguntar a eles cales son os custes do campamento. O Concello non pagou facturas por ningún concepto relativo a esta actividade? Estou dicindo que o Concello colaborou co obradoiro de grafiti, que é o que pode quitar facturas. E despois foi cesión de piraguas e cesión da piscina. Foi o que colaborou con este campamento. Eu preguntei polo custe, non preguntei pola colaboración. Eu non sei se a colaboración, a raíz da resposta non entendo se a colaboración do Concello foi o concelleiro a actividade de grafiti que o concelleiro de Cultura colleu os presos e puxo a pintar, ou se foi o pagamento de gastos, actividades relacionados con esta actividade. Pero vamos a ver, ti queres saber o que lle costou ao Concello ou o que costou o acampante. O que costou o acampante saberá quen organizou, que foi a AMPA. Totalmente de acordo. A ver, postos a retorcer as preguntas, eu non creo que teña demasiado máis que retorcer. Eu si pregunto o coste que tivo esa actividade, se cadra erróneamente eu dei por feito que todos entendían, neste caso o goberno, que entendía que me estaba referindo ao custe que lle supuxo ao Concello esa actividade. Pero, bueno, postos a retorcer, pois se claro o goberno entende outra cousa. Pero, bueno, non é problema, volverei a formular neste pleno. A ver, Roberto, eu entendina desa maneira. Claro, como está redactada, solicita o custe total de desagregado do campamento acamparte. E o acamparte organizo a AMPA. De todas maneiras, se simplemente é que chegou o coste, non te preocupes, que pregunto canto costou o obradoiro de grafiti e isto. Bueno, quedou claro que vos. Vale.
Pregunto os costes do valor de casos, que é o custo do Vale. Supoño que a pregunta é xa o que costou a factura de grafiti e se luego outro coste máis o concello en relación a eso. Vale, pois pregúntase en tesorería e contestase no xente. Bien, a terceira, pregúntase o vagón de Santa Luz conta as condicións citadas para a súa utilización para persoas con mobilidade reducida. Desde os técnicos me din que en principio xa vai quedar, unha vez que se pone en marcha, xa vai quedar adaptado para a utilización de persoas con mobilidade reducida. Eso que ven que vai quedar adaptado. A cuarta, que coincide con unha que fixo o foco, precisamente en relación ao tema do polígono industrial, como están as contas, etc. Si vos pido aí, ese tema levaba en su momento Carlos, a tesorera está un pouco desbordada, está buscando toda a información, como vai haber unha comisión de economía, vamos a intentar que teña toda esa información para darse nesta comisión de economía. En canto a quinta, que me falaba de solicite que as marquesinas de autobús que estean en desuso sexan trasladadas a aqueles lugares onde non existen as necesarias. Vou che contar unha anécdota, porque eu podo coincidir contigo, Roberto, nesa percepción. Fixémolo unha vez e non sei se tuvemos que volver a levar a marquesina ao mesmo sitio. Por qué? Porque pensamos que non ten uso, resulta que despois os vellos que pasen por ali utilizaban para sentarse, e os outros non sei que tal, pues creamos un conflito social. Conclusión, creo que é mellor onde faga falta marquesinas, además estamos intentando todos os anos, pues 3 ou 4, ir poñendo marquesinas novas, etc., sobre todo onde hai menos, pois intentar solicitarlas e poñelas novas, etc. Pero isto é unha alerta real, vamos a agarrar o sitio, si que nos sucede. A ver, eu daba por feito que aquelas que están cheas de silvas, xa non botarse comida polas silvas, pois que non terían ese uso de que xente que vai andando que se metera nelas, pero bueno, se cada estou errado. Créeme que sucedeu, e que non xa che preguntas un día a concellera de obras, créeme. En canto a sexta, o tema de, xa falamos outro día, o tema da nación obrigatoria, non hai novedades, de todas maneiras, sí que tan pronto teníamos alguna novedade, volvemos a convocar a comisión para comentar. Na sétima que falaba dos problemas de averías que estaba tendo a lei de abastecimento da Agua Santa Cruz, explicarche, primeiro que xa leva semanas avanzando. Eso foi nunha línea xeral que se estaba feita cando nós estamos aquí. O problema non era na línea xeral, era nas acometidas. Empezou a surgir unha acometida para unha vivienda que, bueno, sabedes que as acometidas se levan levan un tubo PVC de unha 10 atmósferas. Bueno, nas acometidas levan o que reventou na casa é o aproveitou da acometida que iba para a casa, non da línea xeral, non? Todo nese momento non sabemos ben exactamente por que producía, sabemos que había un exceso de presión, pero non sabemos ben por que era o que motivaba ese exceso de presión. Entonces, xa se deixou a criterios dos técnicos un punto feble para que sempre reventara ali, mentre non se localizaba que era o problema. Por que se producían esas subidas de presión? Ao final, foi unha combinación de factores, unha reductora xeral que había no depósito que non funcionaba correctamente, e tamén a necesidade, porque non reventaba cerca de onde había unha reductora de presión grande dentro da cometida xeral. Entón, estudiaron que sería conveniente meter nun punto intermedio outra reductora grande de presión. En principio, fixéronse esas reparacións, está
esterilizado tanto o tema de presión como o tema de cuestión ni máis rotura e tal. Dudabas ao principio incluso se había un problema, non vai aprendendo con estas cousas, de que ao ver máis consumo de agua hacia a zona de Vela e outras zonas, pois se pudera crear unha nova bolsa de aire en un momento dado, esa bolsa de aire pode generar unha subida de presión en un momento dado. Pero, bueno, descartouse porque non era ao final eso, era unha reductora xeral de presión que non funcionaba correctamente e despois a necesidade que houve de poñer outra reductora xeral nun punto intermedio porque, bueno, había un certo nivel, digamos, a reductora que puxeron, que estaba na zona de onde está o Victoria, onde está en Santa Cruz, onde está o banco, etc. Se os hubiera posto un pouco máis arriba, probablemente non se hubieran producido esas historias. De todas maneiras, sí que vou decirvos que a máis se presentará nas primeiras datas, xa un plan director que un pouco evitará incluso que ocurran este tipo de historias, porque xa ese plan director xa nos diseña por onde teñen que ir as líneas, que alea con que determinado tipo de caudal, que sistemas teñen que levar de reducción, etc. Válvulas de subida, todo eso. A octava pregunta se xa hai un proxecto para o contido da nave de Masao Samedi. Bueno, sabedes que vai empezar a xora co proceso de adxudicación do que é a obra civil, que son os 80.000 euros. Entendo que o que preguntas é, bueno, facemos a obra, pero para poñer en marcha ainda quedará algo. Nos calculamos que ser en torno a uns 40.000 euros o que precisaría para equipamentos, etc. Que hoxe pode ser unha cifra inferior. E a idea é poder poñer en marcha na primeira mitad de 2019. E a novena era un globo. E foi a primeira, o informe histórico dos aglomerados, etc. Bueno, dígoche, aí vas a ter que colaborar con nós. O seguimento faise polo Departamento Urbanístico, neste caso pola Autoridade Municipal. Empezaron a facer desde o ano 2016, de acordo? Ahora mismo son as obras asfaltadas do 2016 e 2017. As do 2018 todavía non, están se ejecutando, todavía non teñen esos informes. O plan AGADER 2016. Bueno, todos estos planes, digo genéricamente, porque en todos se mezclan, había dobladeos, en un caso había un punto de aglomerado. O primeiro, plan AGADER 2016. Esa foi executada por a Viga e o plan de control foi realizado pola empresa Euroconsur. O POS 2016. Plan AGADER 2016. O Viga e Euroconsur foi a empresa de... E Euroconsur que era... Espera, depois digoche... Temos informes ao Concello? No, temos... No, espera. Ahora digoche ao final. A segunda é o POS da Diputación 2016. Tamén foi unha obra executada por a Viga e tamén foi o plan de control externo realizado pola empresa Euroconsur. Logo temos o plan AGADER 2017. Esa foi feita por Excavaciones Varela, que sobra. E o plan de control foi realizado por Eurotec. E o POS da Diputación 2017 foi realizado por a Viga e o plan de control por Euroconsur. Eu vimos planes, bueno, bien, están separados, o plan de control, pero son uns toches de gas chirrogo que veñen a salir porque son, cada un deles é un tocho. Están aí separados para que os poidas ver cando poidas. A pregunta é este é o sistema de xestión de calidade que é externo, que contrataxedes cos, que contratou Contratamos nós, xe contratamos nós. Pago a empresa. Pago a empresa Pago a empresa, pero contratamos nós.
Bueno, o director de obra. Claro, entendo que no director de obra nestes casos, bueno, a mellor parte deles non imagino que foi clara. Se hai algo que non foi clara, pois... Pero vai apuntar por decir iso, o director de obra. Están separados, cando puedas, se os deixamos separados para que puedas ver. O sea, si, somos tochos. Bien. A segunda que me falaba sobre a senda cicloturística de Afadeos a Mesa, contexto próximo de pleno. A segunda que me preguntabas polo información de onde se realizaba o paseo cicloturista que se ia realizar en Salomé, de Negas a Querer como inversión, isto contexto xa no pleno de noviembre. A pregunta seguinte que tiñas, cantas cortas chegaron que foi iniciado o proceso para a contratación de Xorroebas, bueno, foi un procedimento negociado sen publicidade e se solicitaron tres ofertas. A cuarta, volves a incidir en cada motivo polo cargo de pena son delicias ao pulso de todas as ocasións a fiscalización da contratación e eu volvo a remitir a miña contestación á mesma pregunta no pleno anterior. A quinta, que en relación a rutinas, paso a preguntaba se estaban presupostados os cartos de a retirada dos niños de rutina, onde sacaban esos cartos, están presupostados, os presupostos. A día de hoxe está facturado e pagado 3.811,50 euros e temos partida hasta 8.000 euros, que supoño que chegará, pois, dado que a partir desta semana ou dos vindeiros 15-20 días, supoño que xa remata a campaña. A sexta pregunta era relacionada co tema das contas do Poder Industrial, que me remito entonces a ver que a María as teña desentrañado todo o tema de Carlos para esta comisión informativa, económica informativa. E a sétima, como está o tema de avanzar, bueno, pois acudise no pleno e pois vamos a nosa intención de ter a base de licitación para o pleno de novembro. A nosa intención é ter as bases para licitar obra ao pleno de novembro, esa é a intención que temos. E agora, vamos a preguntas. Bueno, vou facer aquí unha aclaración con respecto ao tema da fibra óptica. Creo que se mezclan conceptos aquí. Este plan que se puxo en marcha e que se está executando xa de elevar o plan PEMBA a extensión a núcleos de Sol, Tomundi, Nande, creo que é onde vive usted. Sí, pero... Pousada, que é onde vive usted, casualmente. Sí, pero a miña casa non chega. Bueno, son plans, digamos, son plans van a ir hasta locales, son os primeiros lugares aos que chegan a fibra óptica neste concello. Ese plan foi a Xunta que eligiu os núcleos CAPER, núcleo de Vedra, era susceptible de chegar con eses fondos que deron tanto o Estado como a Xunta para extender as toncadas, digamos, e xa dar servicio a eses núcleos, non? Elixiónos a Xunta, non se elixiu ningún operador, xa como concurso, eso levou Telefónica, pero non foi a empresa que elixiu os núcleos. Outra cousa é que os posteriores que pensan ir vendo, aí sí que van a ser as operadoras as que elijan, según as informacións que eu manexo. Pero estas primeiras foi de Xunta, sen contar cos concellos, parece ser, eso é o que les dixeron na prensa, pois a que eligeu en que núcleos hai a extender. Iba a empezar, vamos. E calquer núcleo de Vedra, calquera, era susceptible de que chegara aí a fibra, calquera núcleo de Vedra. Bueno, presento o listado do núcleo, mas é que é un tocho tamén, sabe? O tema do país, bueno, volve a prometer hoxe unha reunión, xa mo dixo no anterior pleno, temos nas vindeiras semanas, para volver a decir que teremos unha reunión, todo para non decir, señor alcalde, que pasou o plazo de presentación, que xa non podemos optar a
a esa subvención que contábamos, para que se formaran varias mesas de traballo, para que se gastaran os casos e se pagaron a universidade e o estudio. Bueno, por lo menos este ano, que era o que se pretendía se presentar para este ano, o plazo pasou. Non sei se esa solución sigue en vigor, ou se ampliaron o plazo, ou se pretende se concursaron, pero digo usted claramente, e deixe de dar, bueno, porque non di nada, non ven a decir nada. Eso está aí aparcado, eu penso que si pasou o plazo, porque non quixo usted, porque si pasou, pero non está moi claro, pediría que sea claro, que pasou con este traballo que se estuvo facendo, que nos levou tempo a todos e que lle costou cartos ao Concello, porque nos representou e aquí estamos, temos un ano números. Sea claro, e digan que pretende facer. Respecto tamén ao que lle preguntei do outro pleno do tema do auténtico dos locais hostaleiros, eu non sei cada canto sacan vostedes imprímenos de novo, habrá que poñer unha careta e pois cada ano habrá que revisar. Non vamos a imprimir hoxe e telos por 4 anos ou 5, porque poden pasar moitas cousas nese tempo, non? Habrá que poñer un límite, bueno, por ano e cada ano pois facer unha revisión, se trata disso. Non é dicir, non, é que contaban aí impresos repartidos outra vez, é de cambio, é que non, nada máis, é iso. Tamén quero preguntar cando pensa botar en Zorra o camiño ese de Torrente, que solicitado por nos grupos faianos, veixo unha factura pagada a un topógrafo, supongo que é por o levantamento do topógrafo dese linde, dese camiño, queremos saber cando ten pensado actuar. Chama a atención unha factura que vexo na Xunta de Goberno que se paga a unha empresa constructora uns neumáticos por camión do lixo. Tamén se me pode explicar porque, bueno, me chama a atención. Vemos estes días que puxeron en marcha unha nova página web. Entrei na página, no formato. Acordoume na anterior legislatura, ao principio, se preguntara por un pago que había habido a unha empresa en concepto de construcción da página web. Isto xa fai, polo menos, 6 anos, ou vai para 7. Bueno, que había problema cos servidores, non se sabía ben que se non podía aloxala, bueno, agora, por fin, vemos unha página web, pero tamén temos que decir que hai un montón de cousas que o problema é sacar a página, faltan enlaces por exemplo, falábamos outro día na mesa de contratación ao perfil do contratante, en fin, que supoño que hasta a pequena noche ten problemas, pero tamén hai moitos problemas. Contaste xa. Nada, é simplemente que hai... Contesto ese rápido. Simplemente que a empresa que fixo a página nova enlazona co servidor vello mentras non se pasaba todo eso e uns erros aí que se están corrigindo. Posiblemente mañá estés a eso corrigido. Pero basicamente porque está agora neste momento está funcionando dos servidores do antigo máis o novo. Mentras non se migre todo o novo, pues vai haber algúns problemas desos. Mañá máis debería estar todo isto. Tamén vemos que se está a licitar a obra da reforma da escola de San Xián, na parte da planta de arriba. Bueno, precisamente hoxe, estuve consultando que hai unha solución que é da Consellería de Benestar Social do ano 2016. Isto, recórdame, pasou no mes pasado, co saneamento, o sea, desde o ano 2016, ora chegou ao ano 2018, bueno, non se fixo nada no ano 2016, no 2017, e ora chegou ao ano 2018, e vemos que a subvención é sobre o 50%, se non está feita agora o día 15 de dezembro, non se fai a subvención. Iso ven aí na página web do Ministerio de Contratos Públicos. En as bases que non está de hoxe.
foi que tuvo enmenda. Bueno, se iso non é correcto, pois, non sei por que figura aí. Bueno, cabe comentar con respecto ao tema da depuradora de Bazar. Con respecto ao peixón, é certo que se iniciou un procedimento aquí para a modificación do peixón, non volvemos a saber nada, queremos saber en que punto está. E despois tamén decidir que me chama a atención que vemos este mes un importe de 2.000 euros en facturas para a droguería Ferretería El Sol. Ten habido máis durante o que levamos de legislatura e, bueno, é un negocio do Concello e quere vender a todos e, en fin, non hai nada que decir, pero o que sí queremos é que nos explique unha resolución da alcaldía que vemos que delega funcións na primeira tenente alcalde para a asignatura do acordo de adxudicación de materiais da droguería Ferretería El Sol. E outra, adxudicando a administración de materiais para a construcción de escenario na nave de Fortaleza de Santa Cruz da empresa Droguería Ferretería El Sol. É un contrato menor, pode facer, pero, bueno, desde logo é unha empresa da súa familia. Bueno, non sei se hai alguna incompatibilidade na asignatura deste concello. A mí, na verdade, nos chama a atención, nunca vi tal cousa, nunca se viu tal cousa, por lo menos antes de que son concejal, e, bueno, non sei se o que parece ético, e se vai a ser unha maneira de traballar a partir de agora, que nos justifique por qué desta asignatura, deste convenio. Nada máis. Boas noites a todos. Ben, primeiro, darle uns parabéns a Enrique por o traballo contra a Velotina, a verdade que funcionou moi ben a campaña. Ben, traballouse moi ben, a campaña funcionou ben, e parece que está a dar os seus frutos, non? A ver se po ano conseguimos matar 30.000. Moi ben. Tamén parabéns a ti, Carlos, por a candidatura que vas a repetir no teu partido, que xa vi na entrevista. Parece que non estabas aí moi tal, pero ao final parece que che convenceron, non? O das dúas legislaturas xa se vou olvidar. Ben, tamén me resulta curioso que, falando o tema da factura está da luz da Asociación de Veciños de Negra, que, fíjate, tío, o pleno foi o día 26 do 9, xusto, a aprobación do Parlamento foi tamén o 26 do 9, eso tamén é raro, non sei. Quero dicir, foi casualidade, non? Entendo, quero dicir, que se pagara xusto o mesmo día do pleno. Ben, unha pregunta, como está o... Bueno, comentou nun pleno que iban a arranxar o palco do campo da Festa de Vedra. Queremos saber como vai eso. Vale. Outra pregunta, onde se publicitou o PEL-PEMES 2018 da Deputación da Coruña? Eu estou mirando na página web, pareceu que non estaba por aí. Porque é unha pena que igual puderan entrar máis empresas. Resulta que Vedra ten máis de 300 empresas. Só se concedeu a 7 empresas. A verdade que, según nos comentou fontes da Deputación, pois houve unha cantidad de solicitudes enorme, e moitas empresas quedaron fora, pero é unha pena que de 300 empresas que en Vedra só entraran 7. Bueno, a gestoría Suárez, a droguería El Sol, etc. Tuveron a sorte de poder adquirir esas subvencións, pero gustaríame saber por que non se están publicitando como deberían. Ao mellor están se publicitando nas tabernas, como soledes facer, ou boca a boca, pero gustaríame que tamén se publicitaran nos medios públicos, na página web, no boletín, se igual o boletín, así se publicitou e non o vi. Pero, bueno, volvo a incidir en que gustaríame que se usaran a página web e o boletín non como boletín partidista, senón como un boletín para informar aos vecinos de todo o que está pasando. Constanos que, bueno, constanos non vimos ali, hai unha escombrera e un restos dunha televisión ali no monte do Castro, en Roello. O da escombrera está xusto á beira da pista, a verdade que se me fai raro. Gustaría non saber de quen é esa escombrera. En caso de que haxa que actuar de oficio, pois, dicía a esa persona que quites de aí.
No tema dos desfibriladores xa están instalados, gustaríanos saber se xa se fixo a formación das persoas implicadas ou estades neso ou vai quedar para seguir os campos. Tamén unha cosa que me resultou rara, dicías que hai unha partida de 8.000 euros, Enrique, para a loita contra a velutina. Gostaríame saber onde está esa partida, porque, por lo visto, a partida que nos solicitamos que se puxera para os orzamentos non está. Non sei onde están eses 8.000 euros. Supoño que na parte de medio ambiente, entendo. Ben, estamos vendo estes días que, bueno, estades a cambiar o tema das sinalizacións, a verdad que agradecese porque algunhas estaban quedaban asco. É algo que nos solicitamos para máis un ano. O que sí se me fai raro é que no cartel da Casa das Artes non puxera eso de Chosa do Cotiño, que foi algo que aprobaxenos aquí unha das solicitudes dos nosos compañeros do BNG, que se quedou en que se iba a facer, e agora de repente salgo os carteles novos sin ese nome. Home, sería unha pena que tuverades que facer os carteles e tuveramos que repetir o gasto. A verdade é que xa non é raro que fagades o que vos sabe as narices, porque, ao fin e ao cabo, vos aquí nos pelos decides que sí a todo. A verdade é que debe ter unha incontinencia de decir que non, tremenda, porque se decides que non, non se fai. Pero se decides que ides facer as cosas, facerías. O mesmo pasa co tema da moción da velutina, o mesmo pasa ca moción da crise militar, o mesmo pasa ca moción da humanización dos viais, o mesmo pasa con todo. Faceros o que vos sabe as narices. O que non pode ser é eso, que mirades con toda a vontade, despois, nos teñamos que andar fiscalizando a vosa labor porque resulta que non facedes nada. Só vos pido, por favor, que fagades o que se vos di. En caso de que non querades facer o que digades que non pasa nada. Estades en todo o vosso dereito. Creo que nada máis. Moitas gracias. Primeira pregunta é se se está a tramitar o expediente de modificación puntual do Pexón, que tería como obxecto a modificación da delimitación do núcleo, o sea, do solo, do núcleo rural, a modificación da delimitación do solo do núcleo rural na aldea de Trasalín de Arriba. A segunda relativa referente á parcela de 6.000 metros cuadrados para servicios comunitarios en Xián, que era propiedade do Concello, que foi inscrita no registro de propiedade a favor dunha sociedade mercantil, quixera saber se actualmente xa está como titularidade propiedade municipal ou se siguen esas negociacións que fai meses que comentou aquí no pleno que se estaban a levar a cabo con esa sociedade. E tamén unha cuestión de fai meses que quedou sin responstar, que era sobre unhas acusacións de producir danos á propiedade dun veciño, foron acusacións saídas do Concello. Bueno, me gustaría que dera unha resposta ao respecto, ou simplemente que lle dea a palabra aos conselleiros e conselleiro do seu partido, María Jesús Piñeiro ou Luis Vázquez, ou quen intenta. Logo, sobre o convenio asinado, modificado e emendado entre o Concello e Augas de Galicia, que, bueno, neso se amparou vostede o seu goberno para facer propaganda no ano 2016 de que se iban a investir 700.000 euros en saneamento. No ano 2017 repiteuse con fotos de concelleiras e de delegado territorial de que se iban a investir 700.000 euros, e no ano 2018 volvemos a ter propaganda de 700.000 euros. Bueno, o que si sabemos é que actualmente non se executou ningún céntimo deso, e o que lle pregunto é se foron, polo menos,
se están licitadas as obras. Respecto á contratación da asesoría xurídica, que recaeu en Rui Vaz, pois, efectivamente, o que dixo vostede para un momento neste pleno, pois é así, procedeuse a unha contratación diante un procedimento negociado sin publicidade, porque si, vai un contrato menor, e o que exime é que pediron 3 ofertas, claro, básicamente, como cumplindo co procedimento, pero, bueno, o que me gustaría saber é cantas ofertas chegaron a mesa de contratación. E tamén sabrá que, bueno, este mesmo asesor xurídico é ese que vostedes, cando estaban na oposición, tanto lle criticaban a súa contratación ao anterior goberno, pois non sei se cambiou o seu criterio respecto ás valoracións que facía naquele momento acerca desa asesoría xurídica, desa contratación, pero o que sí me gustaría era que aportar os datos do incremento do importe que supón o actual contrato respecto ao contrato que esta asesoría xurídica tiña no ano 2011. Respecto ás obras do vagón de tren en Santa Cruz, si nos pode facilitar os plazos nos que estima que pode estar rematada e posta a disposición para o seu uso a instalación e o orzamento das actuacións que se precisan para a súa posta en uso como espazo coworking, que era o que finalmente parece ser que acordaron. E respecto ao contrato, ao convenio que a empresa Droguería El Sol, entendemos que a súa delegación na tenente alcalde neste respecto, entendemos que é un formalismo. Tamén, eu xa se imaginaba as críticas, entonces, por a miña parte non vai recibir críticas, pero supoño que tería uns criterios suficientemente sopesados para formalizar para escoller a esta empresa para asignar ese convenio. Entón, bueno, gustaríamos saber cales foron eses criterios. E, bueno, respecto ao roubo que dixen no pleno anterior, nos han reiterado a petición de facer cumprir a lei de defensa contra incendios na organización do Miradoiro de Sales e no polígono no solo do futuro polígono empresarial. Bueno, parece que a evadeu, non sei. Bueno, pois, nada, bueno. La verdad es que hacerles preguntas é un pouco ridículo, porque estaba analizando o que me contestou hoxe. O tema dos aglomerados vai un ano que eu preguntei por primeira vez, probablemente o tema da xenda cicloturista xa non sei cantas veces se esquece o tema do problema. Solo unha cuestión. Eso de que fai unha montaxe aglomerados creo que non é certo. Eu estou equivocado. Vale. De verdade que vou apuntar unha novidade. Estou equivocado, pois fala. A xenda cicloturista xa non sei cantas veces que preguntei sobre os gastos do polígono industrial, creo que vai máis un ano que lle preguntei sobre este tema, xa non sei en cambio. Sobre o dato do primeiro e a súa resposta me parece xa efectivamente poner unha pregunta. Só vamos a responder as preguntas. Digo, porque xa é ridículo presentar as mocións, xa se dixen outro día, non vale para nada, vostedes as ignoran e as convirten en lixo ou en nada, xa que xa non traballamos máis. Faceis preguntas, vamos a acabar, vamos a estarnos aquí a observar o que fan e pouco máis. Cando lle responda a Roberto, simplemente a pregunta é sinxela, é dicir, vostede non lle une un pouco a concilio de promoción o procedimento polo que contratamos normalmente a caso. Que vostede considera que lle conteste
a pregunta que lle fixo o Gordo, a miña pregunta é, para vostede, parece que ese procedimento de o que acontece é normal? Bueno, pues buenas noches a todos.